A continuación, la alumna Uxía Gómez Meller ao violín vai interpretar Fantasía número 9 de Telemann. de Sofía Montes de Camarera a flauta, interpretando a pieza popular y una Island.
man que non vai pagar o fixo despois. Bueno, pues, con esto, con esta actuación, queda rematado o acto de inauguración da 36ª exposición da Canalla. Agradecerles a todos ustedes a súa asistencia a este acto.